Que chelo, bos días, traballando xa. Sí. Aquí que hora? a traballar. Que hora viñeches? Son xa muller do jefe, teño trato VIP. Normalmente de 7 a 7 da mañán xa están aquí os compañeiros. Bueno, viches traballando dende tan cedo, produciredes moito leite. Bueno, fais o que se pode. Non hai leite para tanta xente bebendo leite. A situación de encontrar traballador está difícil. O concepto de cuadra e de ter vacas sempre se viu negativo. Como os nosos fillos van a querer relevarnos se na casa escoitaron, home, este ano non, este ano están pagando ben o leite, tal, non sei que, tal, pero iso é como, vale, están pagando mellor que os outros anos, pero iso tampouco significa que sea la maravilla, non? Cantos litros ao ano de leite podedes producir? Sobre 2 millóns e algo, sí. E aínda así non é suficiente para producir o leite que fai falta aquí? Nada. En Galicia produces o 40% do leite de España, pero sempre temos o problema de que a extensión é a que é. Ao final, os nosos costes de produción sempre son máis altos que os de outros sitios. Aínda así compensa vos? Inda así, este ano compensa. A viabilidade dunha granxa ten viabilidade, pero cos trabas que nos pon son grandes, pois tamén. Cando fora todas as mobilizacións, eu chegaba a salir, é xúrulo, eu teño chorado na sala de ordeño. Estábamos apretando cunhas condicións que eran inxustas totalmente, pero agora, por que empezaron a pagar ben? Eu creo que isto ten que estar cambiando. Os que quedamos somos poucos. E o que imos vender é ouro. Os ganaderos producen leite con calidad, cantidad. Intentamos dar a maior cantidad posible, pero non damos abasto. E en vez de nos axudaren, o que nos están facendo é poñer trabas. Eu espero que dentro de uns anos se lle empece a dar valor ao noso traballo. E co leite é blanco, pero detrás hai moita negrura. A xente vai a dar conta de que non hai leite cando vai ao supermercado e dixo, buah, la leche está carísima. Normal, miña filliña, non sabes de onde sale.